Vamos ler este conto a todos os membros do Colexio dos Muíños, en especial a clase de terceiro e particularmente o meu fillo Antonio Calvo. Titúlase Iriña bailarina. Iriña bailarina. Era como o seu nome indica, unha bailarina. Pero non era bailarina calquera. Iriña vivía bailando nas máis fermosa das caixas de música. Pasaba o día dando voltas sobre a punta do pé. Cada vez que alguén abría a caixiña, ao son dunha música preciosísima. O caso é que ao final do día acababa sempre medio mareada. E ademais, estaba sempre veña a comer mazás e nunca probaba as tortas por se acaso despois non lle servía o tutú. Pero tamén lle gustaba facer outras cousas. A Iriña bailarina gustáballe moito bailar, gustáballe o seu tutú e o seu peiteado, gustáballe a música da súa caixiña e as súas preciosas zapatiñas, e ata lle gustaban as mazás. Quería probar a correr, a saltar, quería nadar na bañeira, como un parruliño amarelo de Catuxa. Quería ver o mundo nun barco pirata e descubrir illas e tesouros. Pero así vestida e con esas zapatillas, nunca podería xogar ao fútbol cos bonecos de futbolín que aquelas zapatillas. Nunca podería saltar, subir as árbores, disfrazarse ou nadar por se estragaba o seu maravilloso tutú ou o seu peiteado. Iriña bailarina estaba preocupada. Pasaríalle o mesmo ás outras bailarinas? Era a única a que lle gustaría facer outras cousas. E así, aos poucos, empezou a falar con todas as bailarinas das caixas que había pola casa. A case todas lles pasaba o mesmo. Que envexa ver os bonecos xogar ao futbolín. Que envexa ver nadar o patiño e ver os camións que andan libres por toda a casa. Desde o estanque das caixiñas de música non deixaba de mirar o futbolín. Como pasades por aí abaixo? Preguntou os bonecos futbolistas. Ben, pero como me gustaría bailar como bailas ti, dixo o porteiro vermello. E vaia tutú máis elegante que levas, dixo o dianteiro centro azul. Non como estas camisetas. Como nos gustaría levar esas zapatillas, dixeron os defensas dos dous grupos. Ai, que caixiña tan bonita tes! E esa música tan fermosa, suspirou docemente o pirata desde o seu barco. Vaia, pensou Iria, se eu quero nadar e xogar ao fútbol, e o pirata e os futbolistas queren bailar, algo teremos que facer. Iriña, coas outras bailarinas das caixiñas de música decidiron reunirse na primeira convención de bailarinas de caixiña de música. E tomaron moitas decisións. A partir de agora, as bailariñas da caixiña de música poderán xogar ao fútbol cando queiran, e os bonecos de futbolín sustituirán bailando na caixiña. Ademais, as bailarinas xa non terán que comer só mazás, tamén comerán tortas e pastéis, lasaña e empanada, e poderán estar gordiñas ou fracuchas, ser altas ou baixas. Haberá tutús grandes, medianos e pequenos. Así tamén lle servirán os tutús aos bonecos do futbolín, aos piratas do barco, aos coelliños e ata o parrulo amarelo da bañera de Catuxa. Bailando, bailando, este conto está rematado. Pois espero que vos gustara a todos. Un abrazo moi forte. Diego.